Todo preparado para pelexar por ese bote. E se os da casa tamén queredes vivir esa experiencia aquí desde Platón, xa sabedes, 618-388-087, agardamos por vos. Tamén agardamos que aquí hoxe o amo deste calabozo, Rubén, dende ese quinto chanzo, leve o que temos no bote. Hoxe xogamos por 38.600 euros. Bonita cifra, Rubén, Viña, que hoxe pode ser o día. Polos teus cativos, pola familia, polo gato, por todos. Sabes que vou facer 5 preguntas e por cada unha deles que acertes levarás 100 euros. Se consegue acertar as 5, se fai pleno, levaría ese bote. 5 preguntas que no día de hoxe van ser sobre estas categorías. Xogaremos con comer, beber, amar, fumar e deporte. Temos un minuto, como sabes, e 38.600 euros de recompensa. Ímoslo. Que sexa o que teña que ser. Pois veña, toda a sorte do mundo, Rubén. Gracias. E tempo. Comer. De que idioma procede originalmente a palabra yogur? Hindú. Non é correcto. Beber. Cal é a denominación de orixe máis antiga de Galicia? Paso. Amar. Quen é o director da película do 94 que en España foi estreada co título de Comer, beber, amar? Paso. Paramos o tempo. Temos ainda máis de 40 segundos por diante e podemos darlle unha pensadiña, pois, por exemplo, a este filme. Sabemos que é un filme que se estreou aquí en España no 94, o título Comer, beber, amar. Precisamos saber quen foi o director. E na categoría de beber hai que pensar en denominacións de orixe cal pode ser a máis antiga que temos en Galicia, e sabemos que iogur non ven do indio, dixeches, non? Sabemos que ese idioma non. Pensemos outro idioma que lle pode encaixar ben. 41 segundos por diante e a ver que temos en fumar e deporte. Continuamos? Continuamos. Pois veña, concentración. E tempo. Fumar. Instrumento que serve para fumar composto por un recipiente onde se queima o tabaco. Cachimba. É correcto. Deporte. A que equipo pertence a mascota máis antiga da NBA? Utah. Paramos o tempo. Veremos se é a mascota de Utah Jazz ou non. O que é seguro é que logo volveremos en comer a pensar un idioma do que poida vir a palabra yogur. Seguimos a procura desa denominación de orixe máis antiga de Galicia e buscamos un director nesa categoría de amar. Quen foi o director da película Comer, beber, amar do ano 94 en España? 27 segundos dan para moito, fai uso deles para pasar ou para respostar según mellor che conveña. Continuamos? Continuamos. Pois veña, imos por todas e vamos ver se Utah Jazz é correcto. Tempo. Non é correcto. Comer. De que idioma procede originalmente a palabra yogur? Do turco. É correcto. Beber. Riboira Sacra. Non é correcto. Amar. Paso. Imos a deporte, pois. New York Knicks. Non é correcto. Beber. Albariño. Non é correcto. Amar. Paso. Imos a deporte. Lakers. Non é correcto. Beber. Paso. Denominación de orixe de Galicia. Beber. Amar. Paso. Amar pasamos tamén. E deporte. Pasamos nos de todo. Quedamos aí con 2 acertos. Pero ben xogado, Rubén. Ainda que me dá rabia, porque algún máis que estaba así a punto de dicir. Cando dicíamos cal é a denominación de orixe máis antiga de Galicia, fuches a Ribeira Sacra, fuches a Rías Baixas, fuches a Albariño, a Uva, faltou xa máis antiga, a do Ribeiro, dende o ano 32, é a primeira denominación de orixe galega. En deporte, a mascota máis antiga é Benny the Bull, ademais de ser a máis pagada, é dos Chicago Bulls, tamén a máis antiga, dende o ano 69. E o director que buscábamos era Ang Lee, que foi o que dirixiu esa película Comer, beber, amar. Rubén, nada mal esta última proba, 2 acertos, así que 200 euriños que van para Sensa do Riño, que van para Narón. Por aí, para os cativos, a toda a familia, ben xogado. E aos da casa, o atrapan que non descansa, No próximo programa xogaremos por 38.800 euros. Non o perdades. Ata a festa! Imos,